En Bertamiráns, no concello de Ames, hai estes días moitas queixas veciñais por un cheiro insoportable. Todo indica que a causa está nunha depuradora próxima á de Silvouta en Santiago. Xoel. Sí, en concreto é esa estación de depuración de augas residuais de Silvouta da que están pendentes moitos veciños en ata 5 concellos nestes momentos onde se terían producido xa eses vertidos ao río Sar. Eses concellos nomeadamente son Ames, tamén Brión, Dodro, Rois ou mesmo Padrón. Unha vertedura que ten como orixe, como dicimos, esta estación depuradora que está experimentando unhas obras de mellora de ampliación que se poderían prolongar ata o ano 2026. Dende a empresa xestora apuntan a que durante estas semanas estarían levando a cabo xa labores de posta a punto, pero non estarían aínda estas instalacións preparadas para dar un tratamento a esa auga con normalidade. De aí as verteduras, tamén o cheiro que experimentan os veciños e mesmo a morte de algúns peixes no río Sar. Dende a Xunta, a través de Augas de Galicia, piden ao Concello de Santiago unha solución o antes posible. Dende o Pazo de Raxoi remiten a Aquaes, unha entidade xestionada polo Ministerio de Transición Ecolóxica, que apunta a que eses traballos de normalización para recuperar a normalidade no río Sar se poderían dar xa durante esta semana. Son as obras da nova depuradora da Silvouta en Santiago. Dela depende que o río Sar vaia limpo, unha cuestión que ven de vello. Desde que existe. Si pasas por donde está, non podes respirar. Desta volta, unha vertedura motivada precisamente por esas obras provocou a mortaldade de distintas especies e un fedor, especialmente o seu paso por Bertamiráns, en Ames, din os veciños, insoportable. A verdad que veño ca mascarilla por culpa de que o olore que me molesta, xa sei, dime, no, é que non contamina, digo, no, non contamina, pero o olor é insoportable. Un río como este, que era un dos máis toiteiros que había, antiguamente acabaron con todo, isto cheira que inicioso. Bueno, máis mar que Dios por aí. É unha croaca. É unha croaca. É imposible camiñar por aquí, porque co olor que hai é insufrible. Falamos do cheiro, pero é que a imaxe tampouco pasa desapercibida. Seguimos o curso do río e segue turbio. A empresa encargada das obras da depuradora é Aquaest, dependente do Ministerio de Transición Ecolóxica. Augas de Galicia recibiu a alerta da situación e xa tomou medidas. O papel de Augas de Galicia é vixiar o que está pasando nos ríos. Fixemos comunicacións tanto á Sociedade Estatal Aquaes como ao Concello para exixir que tomen as medidas o máis rápido posible para cesar a situación actual e nós estamos constantemente pendentes do que pasa no río, tomando analíticas. Pola súa banda, o Concello de Santiago manifestou hoxe mesmo a súa colaboración tanto con Augas de Galicia como con Aquaest para determinar responsabilidades. Pediu ademais que se abordase esta cuestión que afecta a veciñanza de varios concellos aos que lle mostrou a súa solidariedade na comisión de seguimento da nova depuradora que terá lugar o vindeiro día 20.